O Executivo rianxeiro acudirá a unha nova subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro Enerxético, o IDAE, para renovar unha parte das luminarias aínda pendentes, cara a tecnoloxía LED, e mellorar así a eficiencia enerxética. O proxecto suporá un investimento de algo máis de 500.000 euros e afectará a parte do casco urbano. Neste momento estamos coa redacción técnica do proxecto que se licitará dentro dunhas semanas para xa empezar os traballos de cambio de luminarias, non? Cambio de luminarias, mas tamén cambio de cadros de mando e tamén a instalación dun sistema de telexestión para que vayamos tamén mellorando na digitalización deste tipo de servicios, non? A previsión, a axuda que nos concederon supera os 500.000 euros e permitirános no ámbito das luminarias chegar tamén aproximadamente aos 500 puntos de luz aquí na vila, que é onde se concentra este proxecto, que é a zona onde máis luminarias quedan por cambiar de tecnoloxía antiga a unha tecnoloxía LED, que ademais de ser máis eficiente, tamén son moito máis eficaces dando o punto de vista lumínico. Melloraremos moito nese sentido, o cal ven sendo unha reclamación diría que histórica por parte dos veciños aquí da vila, non? Mellorar no que ten que ver con esa iluminación. O Concello tamén actuará noutra zona que presenta hoxe en día problemas de iluminación, como é a entrada á vila por Rinlo. E tamén permitirá cambiar outros puntos que tamén están sendo problemáticos nese sentido, non? Un caso é a entrada a Rianxo a través da Carballeira, a través de Rinlo, que polo sistema de iluminación que ten, causa problemas, causa molestias, sobre todo os días así de mal tempo, ademais, tamén cambiaremos o sistema de iluminación nesa zona, non só para ser máis eficaces, senón, como dixo, tamén para mellorar desde o punto de vista lumínico e evitar problemas, non? Entón, vai ser un proxecto importante, o máis importante desde o punto de vista económico da legislatura, e, como dixo, está o proxecto neste momento en redacción para licitarse nas próximas semanas. Espero que antes de que remate o ano poida estar executado xa.